Unha mención a todos os que tuveron estes anos e agora non están, porque merecen tanto ou máis que a nós. Pido unha colaboración. Co Fica e co Bola, podemos facer un No. tema co Fica e co Bola, con Brais de cantante, Nove Louro, Brais Calvo. Eu non como, gracias, son astemio. Entonces, él leva un ano parado. Solo digo una cosa, que los hermanos Méndez, si no existiéramos, tendríais que inventarnos. Eso é verdad. Tenemos un micro. A nos dan. Ti cando queiras Antón para, La comida con Fico con Bola, la pago. No, non me falta que Encantado. pague, non falta que pague. La organizamos y la disfrutamos. García en la portería, un ascenso a tercera división, pero casi para un penalti, Irán dúas, ou? Sí, 2 ou 12, non sei. Seguramente lle caen outras tantas. Outros tantos ou máis. Sí. Pasaremos ao Cuba Libre en algún momento.